Credit Samaco a plazos. Compra lo que necesites, construye y equipa tu vivienda. Los materiales los ponemos nosotros. ¿Qué ventajas tiene Credit Samaco a plazos? Podrás comprar todo lo que necesites con concesión inmediata en el establecimiento del asociado. Desde 500 hasta 18.000 euros, en cómodos plazos de 3, 6, 9, 10 o 12 meses sin intereses. Un servicio ágil y sencillo, con respuesta inmediata y totalmente seguro, sin desplazamiento, gestionado desde el propio establecimiento. Podrás aplazar hasta 18.000 euros. Tú decides cuánto quieres aplazar. Infórmate más entrando en www.asemaco.es o llamando al teléfono de Abanca 902 13 51 45. Un servicio para el apoyo de la reforma y rehabilitación de viviendas, en colaboración con Abanca y el Instituto Galego de Vivienda e Solo da Xunta de Galicia. Que tal? Como están? Benvidos. Comezou o playoff de ascenso a segunda B para a SD Compostela. O primeiro partido dos branquiazuis celebrábase onte domingo no campo do Deportivo Alavés B. Non puido ser esa vitoria dos de Iago Iglesias, colleitaron unha derrota pola mínima, perderon 1-0 e queda o partido de volta que se vai celebrar o próximo domingo, día 2 de xuño. No ver o boquete de San Lázaro, así que imos agardar por esa remontada, pero primeiro imos analizar a situación co seu adestrador que nos acompaña aquí. Iago, benvido, moi boas. Hola, boas. Bueno, que tal de viaxe? Xa estades recuperados? Bueno, sí, sí, bueno, a verdade é que é un viaxe largo, pero bueno, levouse ben. Bueno, esta é a pregunta típica, ¿no? É un tópico total. Vale ese resultado, dámolo por bo, claro, mellor hubiera sido unha vitoria, sí, ¿no? Pero bueno, como dicimos sempre, nun playoff, sempre o que se quere, máis cando empeza xogando fora da casa, pois é traer un resultado positivo. En ese caso, pois, cando falamos de resultado positivo, falamos de marcar fora da casa polo valor dos goles dobles, non? En caso de empate, pero a verdade é que o resultado non é bo de todo, pero sí que o podemos, pois, dar como válido si este fin de semana en San Lázaro, pois, somos quen de estar como estamos ou como estuvemos ao largo da temporada, non? Vimos optimistas, pese a derrota, creemos que é un resultado corto e que, bueno, marcando un gol estamos dentro da eliminatoria. Crees que foi merecido para eles ese resultado, que fixeron méritos para ter esa vantaxe neste partido? Bueno, eu creo que houve unha parte para cada equipo. A verdade é que eles na primeira parte sí que generaron máis ocasións, neste caso, pois, foron quen de metela. A segunda parte creo que nos fomos moitísimo mellores, que generamos moitísimas ocasións, pero bueno, neste caso, pois, non quiso entrar, non? Por iso que che digo de que somos optimistas, porque sabendo como o equipo rinde en San Lázaro, somos un equipo fiable, ademais somos un equipo que marca moitos goles, creemos que bueno, que a eliminatoria está aberta, que podemos pasala, e bueno, neso estamos pensando xa. Bueno, xa houve algunha remontada por aí, na memoria. Sí, sí, a verdade é que temos o recordo da segunda eliminatoria do ano pasado, non, contra o Tarrasa, que ademais viñamos cun resultado moi negativo, un 2-0 que parecía prácticamente imposible. Ademais, as sensacións ali en Tarrasa foran moi moi malas, de que a verdade é que o equipo contra o que xogamos, pois, era un moi bo equipo, e sin embargo aquí en San Lázaro, pois, bueno, que a axuda da afición, que desde o primeiro momento, pois, creu e nos acompañou, pois, bueno, fomos quen de darlle a volta a eliminatoria, e en eso creo que todos os do equipo e fora do club, pois, creo que temos esa imagen na cabeza e que o que queremos vivir o próximo domingo en San Lázaro outra vez. De feito, por aquí están pasando algunhas imaxes e algunhas delas parecía que ascendera o equipo nese partido, non? Porque foi tal, digamos, o subidón de ter a eliminatoria tan en contra e lograr superar a pasar a seguinte ronda, que se celebrara, seguro que o recordas, non? Sí, como sí. Eso non se olvida. Esas vivencias do ano pasado, evidentemente nese partido en especial, pero ao longo de todo playoff e de todo o ano, son imaxes que non vou esquecer, e vivencias. A verdade é que foi un día
especial, creo que a cidade aí se enganchou realmente o Compostela e por iso na última eliminatoria pois entraron en San Lázaro casi 8.000 personas. Sabemos que vai ser difícil nesta primeira eliminatoria ter esa xente, pero bueno, por que non, non? Eu creo que si a xente se anima e ven a botarnos unha man, pois que seguro que vai haber un bo partido. Bueno, nos imos animar a todo o mundo a que acuda a San Lázaro por eso, porque ese ambiente do ano pasado levou o equipo tamén en volandas, como se soe dicir, sí, non? Tamén sí. É moi importante ese apoio. É fundamental. Cando estás xogando bueno, un playoff, non? Un campeonato como este que é por eliminatoria, ti vas fora, a verdade é que bueno, este mesmo fin de semana que fomos a Vitoria, pois 800, 900 personas nun campo pequeniño como no que xogamos ao redor do campo dunha valla, facendo forza para que o seu equipo pois saque o partido adiante, eso, o equipo visitante pois sempre o merma un pouco. E nós sabemos que nun estadio como o noso, ca capacidade que ten, co grande que é, o que impresiona os equipos cando veñen os xogadores, si ainda por riba pois acompañas de moita xente na grada, gritando, animando empuxando para que o equipo saque o partido adiante, pois vai a ser un plus. Como viches ti o equipo? Falamos dese resultado, dicías que quizáis houve unha parte do partido para cada un, pero ti como viches os teus xogadores? Víchelos máis ou menos como unha temporada ou quizáis houve algo de nervios, non sei, porque sempre o partido debut é así como, é máis fora da casa, sí, non sei. Sí, bueno, é certo que non entramos no partido como quixéramos, non? Sempre hai nervios. Ademais, cando ti xogas na liga regular, aquí pois nos coñecemos todos, sabemos perfectamente o que nos vamos a topar, pero cando se abre o abanico a toda España e tens que recaudar información en moi pouquiño tempo e preparar a semana en función do que ti pensas que vai a pasar, pois sempre hai unhas pequenas dúdas de si realmente pois te vas a encontrar nese partido que traballastes ao largo da semana, ver como sale o equipo rival, en que campo xogas, sempre sales temeroso de que, bueno, pois de non fallar no principio. Bueno, creo que os dous equipos empezamos un pouco de tanteo, eles encontranse con ese gol moi tempraneiro, a verdade que a primeira parte pois estuvemos por dicirlo así, espesos, non? Cando fomos ao descanso, pois falamos deso, xa tiñamos un gol encima, non tiñamos pois nada que perder, insistimos en seguir o plan de partido que tiñamos para esa primeira eliminatoria e a verdade que a segunda parte o equipo estuvo moitísimo mellor, xa foi o Compostela do ano, creo que eles non tiveron prácticamente ninguna ocasión de gol na segunda parte, nós tuvemos moitas e creo que o que che dicía antes, que iso que nos fai, bueno, pois ser optimistas para o partido de volta, os propios xogadores dentro do terreo de xogo pois se encontraron moi cómodos nesa segunda parte, iso é o que nos fai ser optimistas para que o domingo en San Lázaro pois cerquen de darlle a volta a eliminatoria. Viñeron ben de ánimos os xogadores, polo tanto, afrontar esa semana con ilusión? Sí. A verdade é que hoxe xa tuvemos o primeiro adestramento, a xente está moi metida, está xa con ganas de que chegue o domingo, bueno, xa che digo, evidentemente hai un equipo diante, un equipo que ten un potencial enorme, porque non deixa de ser un filial dun equipo de primeira división, é un rival, pois, dentro do que nos podía tocar nese bombo de terceiros, pois creo que do peor, porque, bueno, xa temos a experiencia tamén do ano pasado de Español e demais, pero o equipo está confiante, a eliminatoria creemos que está aberta, bueno, nada, traballar a semana pensando no que temos que facer o domingo e a ver se temos pois a suerte, porque neste caso tamén fai falta de poder dar a volta. Falábamolo no primeiro programa que fixemos co director deportivo, con Sergio Pereira, o xogador que tamén nos acompañou, desa experiencia, que ao mellor o ano pasado houve momentos que faltou, porque para moitos pois era algo novo. Este ano é distinto, non é por comparar moito, pero non sei se pensas que ao mellor o equipo pode ter máis
ou máis templanza, ou non sei, se o pode afrontar de outra maneira, ou é outra historia, non ten nada que ver. Bueno, eu creo que ao largo da tempada sí que houve partidos que o equipo sí que mostrou que bueno, que era un poquinho máis veterano que o ano pasado, pero seguimos sendo un equipo moi moi xoven. E onte, pois, bueno, eu creo que sí que o equipo deu unha cara de dentro desa eliminatoria de ir perdendo, pois que nos meten no minuto 18, no minuto 20 moi pronto. Calquera outro equipo mellor sin experiencia, pois botaríase adiante para intentar marcar rápido. Bueno, eso é a experiencia que che di é que hai un partido de volta, máis aínda que a vivencia do ano pasado dese partido que falábamos do Tarrasa. Creo que o equipo manexou moi ben toda a segunda parte. Agora quedan 90 minutos e veremos este fin de semana si de verdad pois, o equipo está, bueno, non vou a dicir capacitado, porque capacitado está máis que de sobra, pero sí que ten esa madurez para saber xogar con un marcador en contra de inicio e a partir de aí pois, levar o partido ao noso terreno. Bueno, porque falas de madurez, falas de sorte tamén, tamén o comentábamos nese programa, ás veces é un pouco tamén a partes iguais, non? O de ter a calidade do equipo, ter un bo equipo, pero tamén a veces son factores de sorte, pois que te poden meter un gol en calquera xogada ou ti mesmo podes marcar un gol facilmente e non entra o balón, non? Sí, sí, bueno, pois mira, eso mismamente onte, non? Nada máis empezar a segunda parte temos unha ocasión moi clara de Naveira dentro da área pequena que seguramente pois, en outro partido iría para dentro, non entra. Pero bueno, ao final creo que a sorte tamén hai que chamar por medio de traballo e por medio de insistir, nos estamos neso, pero sí é certo que a sorte é fundamental, non? O ano pasado, sin ir máis alá, no primeiro partido contra o Español, temos no desconto, bueno, un córner a favor que remata Cardeñosa e se vai fora dentro da área pequena, o mellor de haber ido para dentro, pois estaríamos falando de outra cousa. Nos os adestradores e os xogadores, cando falamos do factor suerte nunha eliminatoria, sempre falamos dos pequenos detalles. Os pequenos detalles pois, teñen que ver con eso, non? Con que estés máis ou menos acertado. Estiveches repasando partidos así para entrar en partidos do playoff do ano pasado ou é que tes todo unha memoria ben guardado? Ou fixeches así un repasiño para ver? No. A verdade é que, gracias a Dios, teño boa memoria, memoria selectiva, pero nese... No ha ido de partidos e demais. Bueno, pues mira, nestes tres anos que estou aquí no Compostela, creo que recordo prácticamente todas as situacións e todos os partidos que xogamos desde a primeira tempada hasta ahora. Sobre todo, pues bueno, os do ano pasado do play-off, ese sí que están pues, ben guardados no disco duro. Te arquivo na cabeza, sí, ¿no? Sí, sí, a verdade é que sí. Ademais, algo que cando estamos traballando ao largo da semana ou cando preparamos os partidos, pois ben para recordar tamén os xogadores en que cousas temos que estar pendientes para que non nos volvan a pasar. Non sei se crees que igual en San Lázaro podes afrontar o partido de outra maneira, ou seja, quero te preguntar polas claves, pero non sei se hai algún segredo, algún as na manga ou como crees que ten que afrontar o equipo esta volta? Bueno, pois o que te dicía antes, ser o equipo da tempada, non? Nos en San Lázaro somos un equipo moi fiable, somos un equipo que ao largo de todos estes anos marcamos moitos goles. Todos os equipos cando veñen pois sufren moito, sufren porque bueno, o campo é grande, nos polo tipo de fútbol que facemos, o tipo de futbolistas que temos, pois é de xogar rápido a pelota e bueno, equipos que ao mellor están acostumbrados a outro tipo de fútbol pois sufren. Eu creo que non hai ningún as na manga, creo que despois de xogar o primeiro partido, creo que tanto neste primeiro partido pois que tanto a la vez, seguro que tiña moita información sobre nós como a nós deles, pois vimos no campo que o que viramos deles, pois que é así. Agora o único que nos queda pois é aferrarnos ao factor campo, neste caso San Lázaro, é ser o equipo de todo o ano, non hai moito máis. Falamos moitas veces disto de empezar fora da casa, empezar na casa, ao final é falar por falar, porque o sorteo é así e ao final é algo que non está nas mans de ninguén, pero sí que hai quen prefire comezar na casa, quen prefire comezar fora. Ti
Eres de alguna opinión ou eres dos que din, bueno, é o que hai, non bueno, pasa nada? Sí, é o que hai, pero a verdade é que a experiencia do ano pasado ten positivo e negativo, non? Neste caso, pois o partido contra o Tarrasa, xogar o partido de volta na casa nos foi moi positivo. Sin embargo, na última eliminatoria pois contra o Salmantino, pois trouxemos un bo resultado do que falamos os adestradores e os xogadores sempre de cando xogas fora de traer un bo resultado con un empate e ao final na casa pois non fomos quen de sacar a eliminatoria adiante, non? Eu creo que dentro do resultado que traemos deste fin de semana, pese a haber perdido, creo que é un bo resultado precisamente porque eso vai a, e nos o sabemos, vai a generar nas nosas cabezas que temos que salir a ser ese equipo do largo do ano. Nos temos que salir a gañar e moitas veces cando tes un resultado pois que é máis favorable, eso fai que indirectamente ou inconscientemente pois salas pensando un pouco máis en amarrar o resultado e pode pasar malas pasadas. O adestrador do Deportivo Alavés B, Iñaki Alonso, foi adestrador de aquí do Compostela. Non sei se pensas que lle pode beneficiar coñecer de alguna maneira, aínda que non ten nada que ver ese equipo que el manexou aquí con este, pero quizáis si coñecer o campo, coñecer un pouco como se traballa aquí, non sei se pode ter algo beneficioso para eles. Bueno, sí. Porque vos fostes a un campo totalmente descoñecido. Sí, a verdade é que ademais suele pasar cando ves os partidos na tele, cando ves os campos, parecen moi grandes ou moi pequenos e despois cando estás ali, pois é todo o contrario. Bueno, nos pasounos algo parecido esta fin de semana, non? As imaxenes que tiñamos de todos os partidos do Alavés B xogando na casa, pois nos daba a impresión de que era un campo de boas dimensións, cando chegamos ali, pois resulta que non era tan grande, non? Entonces, bueno, non é que nos collera de sorpresa, pero sí que, bueno, pois non era o mellor para o noso tipo de fútbol. Nese caso sí que, pois, o seu adestrador coñece a casa, coñece o tipo de campo no que van a xogar, e iso a mellor, pois fai que, bueno, pois que plantexe o partido de determinada maneira, pero polo demais creo que bueno, que non ten nada que ver, non? O proxecto e o club cando el estuvo ao que é o proxecto e o club actualmente. É unha categoría distinta, os xogadores totalmente distintos, o adestrador neste caso outro distinto, con outra idea, outra filosofía. Si sabemos que bueno, que el que é un adestrador que recaba moita información como a nós e que nos ten pois controlados igual que nos a eles, pero bueno, creo que neste caso como moito o que el pode influir en dar información aos seus xogadores do tipo de terreo de xogo e ao mellor pois plantexar unha idea pois que el crea acorde para o terreo de xogo. Polo demais, non creo que teña nin beneficio nin todo o contrario. Que pensaches cando foi o sorteo e tocou o Alavés B? Que se che pasou pola cabeza? Que non falamos contigo xusto naquel momento, agora xa está, xa vos coñeceis, xa tivestes ese cara a cara, sí. Pero así nunha primeira impresión que dixeches, outro filial ou algo así. Bueno, sí, eso pensamos todos, pero mira, o ano pasado, cando xa supemos que íbamos a ser campeóns, dúas semanas antes de que acabara a liga, compañeiros teus pois preguntaban que era o que non queríamos, non? E sempre desde o primeiro momento dixemos que non queríamos un filial, nos tocou un filial este ano, xa desde o primeiro momento pois non pensamos neso, dixemos que en todo momento que sí, que nos daba igual e volveu a tocar outro filial. Era o que che dicía antes, eu creo que dentro do que había no bombo de terceiros, neste caso que o que nos tocaba a nós, pois é o peor que nos que ou o rival máis fuerte que nos podía tocar, pero tamén sabemos que nos para eles tamén, non? Para o resto de equipos que estaban no bombo, pois seguramente non quixeran que lles tocara o Compostela. Despois de xogar o primeiro partido, eu creo que somos dous equipos moi parellos, que a eliminatoria está totalmente aberta, e precisamente pois así o dixo o seu adestrador o rematar, non? A min personalmente, en a rolda de prensa, que sí, veñen cun resultado favorable, pero que non se fían, porque saben do noso potencial, e bueno, e nós, volvo a insistir, somos moi optimistas, estamos moi confiados de que o domingo vamos a facelo todo para sacar a eliminatoria adiante, despois vai a depender de si a pelota entra ou non.
Bueno, ano pasado de verdade que había ese colchón na primeira ronda por ser precisamente campeóns de liga, esta vez ou sí, ou pasas ou non pasas, non? Sí. Eso tamén condiciona aí un pouco máis. Moito, moito, sí. Dentro do que falábamos antes da experiencia do equipo, sí é certo que bueno, que temos esa madurez, pero tamén o tipo de partido da eliminatoria é distinta, porque non tes ese colchón. Entonces, tamén o xogador e o propio adestrador pois tamén está pensando, non? Aínda que ti fagas forza por pensar en que queres sacar a eliminatoria adiante, sempre hai ese medo ou esas dudas, non? De que se non che sale un bo partido, pois que se acaba a tempada. Pero bueno, nos volvo a insistir, o digo, parece que son un disco rallado, pero que as sensacións que as que nos viñemos onte foron boas, foron moi boas. Isto final é fútbol, enfrente tes outro equipo, un moi bo equipo, pero confiamos moito no noso traballo, no noso tipo de fútbol, e sobre todo confiamos moito en San Lázaro, cheo hasta a bandeira como ano pasado, porque sabemos que si a afición realmente pois vai a vir a San Lázaro, nos vai a apoiar, estamos seguros de que a eliminatoria vamos a levantar. Bueno, pues volvemos a facer esa chamada para que San Lázaro sexa unha festa o domingo. Ademais, hai que decir que vai coincidir máis ou menos o partido co 25 aniversario do ascenso á primeira do Compostela, que se producía o 1 de xuño e o partido o 2 de xuño, así que a ver se tamén nos dá así un pouco de sorte. Non sei se eres supersticioso, Iago, ou se crees así nestas conjunturas. Non son supersticioso, pero bueno, si se alinean os astros e tamén nos botan unha man, pois eu encantado. Bueno, pois eso, animamos a todo o mundo a que anime o equipo, que se volva a formar ese ambiente e o que ti falas, que estades ilusionados, animados, eso sempre é bo, ter boas sensacións. Logo, son 90 minutos, xa se verá o que pasa, pero ter boas sensacións pois sempre é positivo, así que moita sorte, Iago, queremos facer máis programas cada luns, así que hai que seguir pasando eliminatorias. Bueno, iso, moitas grazas. Eu comprometome que si pasamos, eu todos os luns estou aquí sen ningún tipo de problema. Se fai falta, non? Sen ningún tipo de problema. Contas comigo, fasme un sitio, eu encantado. Bueno, pois vamos te fichar xa, que iso será boa noticia, de que seguimos pasando rondas. Pois iso, moitas grazas, que vaya ben a semana e moita sorte para o domingo. Moitísimas gracias. E a vostedes, graciñas, por atendernos unha vez máis.